Din que o San Bieito de Lérez é o santo máis milagreiro e por iso ata aquí achéganse cada ano centos de persoas para pedir os seus desesos e recoller o aceite que cura as verrugas. Levo moitos aniños vindo, por culpa das verrugas que teño. Este ano salimos nunha perniña e vim por culpa disso, que é moi milagreiro. Nós estamos en Francia e vimos todos os anos. Pois é a terceira, teño vido de nena e estes anos, pois no terceiro ano, é moi ben, moita xente. Este ano eu penso que máis que estes anos, máis cantidad de xente. Víamos o ano pasado e tuvemos que ir a misa fora porque estaba cheísimo, pero xa miro que hai moita máis xente. Todos os años venimos, e el 21 de todos os meses. Eu, supuestamente, pasanche unha cinta polo pescozo que é de San Benito e despois levas o aceite para botalo ti na casa como queiras. Entre as peticións máis repetidas, como non podía ser de outro xeito, está a saúde. A salud. Pedimos salud, que queremos agora de vellos. Vamos a pedir que nos dé salud, que nos quite os dolores dos huesos, que acaba con nós. Tuve unha falta dunha neta, entonces sempre veño porque me acorda ela e viña e a mesiña. Lle día salud aos fillos, aos netiños, que teño 2 netos, o marido e a toda a familia. Pois salud e suerte. Pois teño por unha amiga, a ver se saen as cousiñas ben, a verdad. Que de suerte e salud, eu que lle pido ao santiño, suerte e salud. Pedir que teñamos salud, que é o principal. Por pedirlo, pois se pide. A ver o que me dá. Polo menos que me dé pelo. O mosteiro estivo cheo de xente dende a primeira misa, que se celebrou ás 7 da mañá. Dende entón, durante toda a xornada, foron moitos os devotos que se achegaron ata aquí para dar as súas ofrendas e, por suposto, para coller o aceite milagreiro. Vou coller unha botellina de aceite que é o que temos collemos todos os anos. É bo para botar en manchas e nesas cousas, en verrugas. É milagreiro, non? É moi milagreiro, chichi. Para verrugas, dicen, pero vaya, que non as teño, pero para prevenir, verdad? Dicen que sirve para curar as verrugas. Dicen para as verrugas e para eso, por eso lo llamo, porque tengo isto todo por aquí, por eso llamo el aceite. Como é tradición, ademais de recoller o aceite bendito, hai que rodear o altar do santo 7 veces e tocar a imaxe do monxe cun pano. Tradicións que se repiten ano tras ano neste mosteiro co obxectivo de obter algo da axuda de San Benitiño de Lérez.